Pues vamos a dar comienzo entonces a esta sesión ordinaria deste verdes o 7 de marzo a 17 horas. Bueno, o seguinte orden do día. Primeiro punto que é a aprobación dos borradores das actas anteriores. A primeira é a acta do pleno ordinario do 10 de xaneiro do 2005. E as actas van a ter todas, Patricia? Unha a unha. Sí, máis ou menos todas juntas, pero unha a unha. A primeira do 10 de xaneiro de 2025, bueno, en primeiro lugar vamos a solicitar novamente que se faga o da videoapp a poder ser. A acta anterior que deu ser a do novembro, a do pleno ordinario de novembro, estaba moi ben, esta non está ben. Entón, esta vamos a votar a abstención. Vale, bueno, pues nos votamos a Perfecto. Na acta do 20 de xaneiro de 2025 está bastante ben. Vamos a votar a favor. Nos votamos a favor. E a última acta, a do 6 de febreiro de 2025, non está tan ben como a segunda, pero tamén vamos a votar a favor. Nos a favor. Bueno, pues pasamos entonces ao punto número 2, que é dar contra os informes de tesorería e intervención de morosidade do terceiro e cuarto trimestre do ano 2020. O terceiro punto, que son mocións. A primeira moción son presentadas polo PP. A primeira moción presentada polo PP sobre o déficit de médicos de atención primaria. No, non hai que lela, entendo que tampouco vai explicarla, porque entendo que iba a debatir a Antonio, pero non foi par, pois tampouco non... Entendo que iba a debatir... Claro, entendo que iba a debatir a Antonio, non sei se queredes defender vos. O que vamos a facer, vai a defender ti? Sí. Esta moción outra vai a defender de non fai falta ler, non? No. Bueno, pues si teñen algo. Unha moción, bueno, porque pides esta a serie de puntos, bueno, como pedimos ao apoio. Xa, pide apoio, é complicado que lle veamos apoio. No, pero aquí din verdades. Din verdades a medias, unhas verdades a medias e outros son verdades. Adulteracións da realidad. Son verdades, fan falta médicos. Aí estamos de acordo. E os médicos hai que telos de alguna maneira. E unha delas é esta. Si, evidentemente, fan a crítica. Habrá cousas, esta como todo, habrá cousas en las que ustedes tenían razón, hai cousas en las que non a teñen. A min este tipo, creo que se teño comentado moitas veces, que a xente nova, e vou defender a Antonio, tamén me quería explicar, tú sabes que durante estes 10 anos sempre dixen iso. E se deu este tipo de mocións de partido que caen aquí, nunca entendí, non? Sabe que eu sempre trouxen cousas de Rois, e as que me mandaron o partido, porque a todos nos mandan estas cousas prefabricadas. Eu creo que nos temos que preocupar do noso
noso, é das nosas competencias sobre o que nós podemos actuar. É dicir, isto, evidentemente, cada un ten a súa opinión, pero non son cousas sobre as que nós podamos actuar directamente. Para eso está Madrid, para eso está Santiago, San Caetano, e nós temos que preocupar un poquinho de Rois, dos problemas que temos aquí, do que é o día a día, cousa que se fai. Entón, traer isto aquí para crear unha polémica... É dicir, eu creo que o pleno da corporación non é para dar mítinas, creo que é para preocuparnos do noso concepto. Eso xa está, pois xa lle digo, xa está o Congreso de Diputados ou xa está o Parlamento de Galicia. Eu voulle dixir os nosos puntos de vista, que tamén son do noso partido, e xa lle digo, habrá cousas que ustedes teñan razón, habrá cousas que nós teñamos razón, e a mí gustaría que neste tipo de asuntos houbera máis consenso a nivel nacional. Pero non son cousas que van depender de nós. Non depende de nós. Non van depender de nós. O que sí vai depender de nós, en isto sí que vou incidir, é que sí que nos atañe o tema do pediatra. Vou utilizar, depois se lle debate un poquinho a moción, pero sí que é un tema que nos preocupa. Falamos aquí, creo que foi o pasado, usted dixo que, bueno, que máis ou menos aseguraban, dixen que aseguraban que iban a repoñer, a situación non está ben. Eu falei cos compañeros de todo tamén para saber as oposicións, tamén van loitar todo o que poidan por conseguirlo, e pidolles pola nosa parte, manter o noso apoio, conseguir que ese pediatra que non se perde ese servicio. Non se perde, xa veu o alcalde do domingo a falar co gerente. Sí, e asegurar non se perde, non hai pediatras, que se non hai pediatras non hai, se non hai servicio non hai. Ese é o problema, O que que se o pide pediatra o que pedimos con é unha das isto especialidades que máis faltan. hai que modificar o estatuto marco, pois hai unha serie de cousas, pois cuidar máis tarde, se que ir, lógicamente, a implantación de especialistas médicos de urgencias, empezar unha liña... Eu das subvencións máis tarde... Igual hai que pagar máis. Bueno, pero a xente pode ir voluntario. Miren, ustedes din que aquí hai un déficit, miren, vou comentar, porque nós tamén, ao final, estas cousas... A mí tamén me mandaron cousas destas, eu non quise entre elas, porque ao final, eu creo que é crear polémicas innecesarias. E, por exemplo, aquí ustedes din o déficit de médicos. Pero que en 15 anos do goberno do PP deixaron de convocar 180 plazas, mira. Por decisión da Xunta, porque o goberno estatal, o goberno de Pedro Sánchez, o goberno socialista, no último ano, en 2024, convocou plazas, máis do doble, das que había co goberno de Rajoy, é dicir, o goberno creo que ten por aquí o dato. 207 frente a menos de 100 que convocaron o goberno de Rajoy. Entón, dicir que hai un déficit de médicos cando ustedes están ofrecendo convocar especialidade 1000 para médicos de cabeceira e non as queren, rexeitanas, pois, bueno, eu creo que vi con esa crítica para o goberno de España que nos están ofrecendo, pois, que non ten moitos sentidos. Falan tamén da... Bueno, ustedes falan da fuxida de residentes, pero non falan da precariedade laboral, porque hai precariedade laboral. Moitos médicos non queren ir para a especialidade de medicina de cabeceira, porque noutras especialidades, aparte de ter maior reputación, xa é un tema que, bueno, eso xa vai na ambición de cada un. Aparte de eso, ten mellores condicións laborais e económicas. Entón, ese é outro problema. Non é un problema, aparte que digo o Partido Socialista, porque aquí fixéronse moitísimas manifestacións da Asociación SOS Sanidade Pública. Eu acudí moitas, que tamén viñeches comigo a moitas, e unha das, bueno, solicitábanse moitas cousas, pero unha era tamén a acabar a precariedade laboral, especialmente de medicina de cabeceira e tamén da enfermería, que é outro colectivo que está nunha situación bastante precaria. Entón, nós fomos a esas manifestacións. Os do PP sempre tildaron estas manifestacións de políticas. En todo isto sempre pode haber algo disso, non digo que non, pero, bueno, ao final eu creo que educación e sanidade son dous asuntos de importancia capital para calquera goberno. É o que lle dixen antes, eu creo que nestes asuntos tan importantes para o país deberíamos ir todos encauzados no mesmo sentido, non entrar nesas loitas que non sei a que ver. O partido PSDG solicitou no seu día modificar a lei de saúde. Creo recordar que unha das cousas que dixo para poder aumentar as funcións de enfermería era tamén os de meter outros máis matronas, máis fisioterapeutas, e creo que de poñer máis especialidades como ópticos ou como podólogos. E todo isto era unha intención de reducir a carga sobre medicina de cabeceira, porque é unha forma tamén, se non hai médicos de cabeceira, intentar trasladar para outras especialidades que sí que teñamos para reducir as súas cargas. E o PP votou en contra.
Entón, claro, se nos están recriminando que non hai nada, pero o que lle propoñemos votan en contra, que quere que fagamos? Eu, por eso digo, a mí se me gusta este tipo de debate aquí. Se quere falar do pediatra, parece moito máis interesante. Ora, falar, sí, pero temas de política nacional, eu quero dixer, cada un que teña a ambición política de facer carreira política, pois que a faga non teña que facer isto. Aquí temos que preocupar dos problemas dos vecinos. Bueno, pero o que está claro é que os MIG e todo eso, lógicamente, hai un cambio aquí, o que é en Galicia, é moito máis, o tema de non haber médicos aquí é de Madrid, está claro? Non só de Madrid, porque eles se ofrecen poder convocar tantas plazas e non se convocan, é que se convocaron só a mitad das que lle ofrecen. Pero o que queremos é que quede claro, ten que quedar claro que é de Madrid, non ten nada que ver a competencia, pero que é Madrid quen ten que liberar eso, que non o libera Madrid, se non libera son profesionales de ámbitos estatal. Ese é o que queremos facer. É que ten que facer Madrid a convocatoria. E ahora a convocatoria fai na Galicia, que é a competencia. Madrid oferta as plazas. Mire, as plazas por concurso de méritos, o sea, que, vamos, que non hai ofertando as plazas en propiedade mediante concursos sin oposición, aquí, vamos, nos decía outro día o gerente que teñen uns sueldos vos, incluso mas teñen que nos teñen, bueno, no, dito por el adico, alcalde de Dodro de medicina de... Sí, no, de o que son incluso os miros, pero dos hospitales... De médicos de atención chavales, sí, no, das especialidades, claro que sí. Pero son chavales que todavía non teñen sueldos vos. Pero como teñen as famosas forman aquí e vais a Valencia ou para Barcelona que se pode ir. Despois están... Porque ustedes están familiar dos médicos, pero que tampouco, por exemplo, hai de falar de enfermería. E o colectivo das enfermeras queixas, entre outras cousas, entre outras, das tasas de reposición que están seguindo a rotar de puesto de traballo, que alguna traballa, contratan só por un día. O sea, estamos falando de sociedade galega, porque ao final é unha competencia da Xunta. E se non falamos de problemas de falta de material, que se queixan centros de saúde como o noso, teñense queixado de falta de material. Entón, aquí hai moitísimos problemas. Ustedes centran nas tasas no déficit de médicos de familia, nas plazas MIR, xa lle digo, as plazas MIR, o goberno de España, que eu non digo que non se poden a mellor ofertar máis, pero que se está ofertando tantas, e só lle queren convocar a Xunta de Galicia, só lle convoca a mitad, entonces, como me vas criticar? Critícame se eu te oferto 100, que ti convocas a 100, e ainda tes precariedade así, aí podesme criticar, que senón non me podes criticar. Pero xa se fixeron gracias a unha medida impulsada, xa o que é a Xunta, a non leche máis, para cubrir as vacantes en hospitales comarcais, que o que é un compromiso lógicamente con rural, non? Son comarcais. Cubrirse máis de 350 plazas. É dicir, estamos falando de cousas que sí que valen. O que se pide é un apoio pequeno, que non é darle moitas máis voltas, lógicamente. Os recursos son inmensamente superiores. E despois das plazas de formación sanitaria, que son en 1000, leva ofertando convocatorias no 2022 207 plazas, ou sea, incrementaron máis do 135. Estamos falando de cousas hasta acabar incluso 100% das autorizadas, plazas formativas, que sei, hai moitas cousas. O que pedimos é que se mellore todo, lógicamente. Dependemos moito do que é de Madrid. Entón, que temos que fazer? As condicións laborales pero que tampouco se debe facer unha oficina grande. Aprobaronse un montón, e xente está que en ese aspecto está completo. Bueno, pois hai sempre pode haber máis cousas, pero que quede claro, o que se pide é o apoio, que é unha cousa mínima o que se pide tamén. Mira, axilizar o proceso de homologación do título dos profesionais sanitarios mentre non se transfire esta competencia a Galicia, incorporar de maneira inmediata as novas plazas acreditadas a oferta formativa de especialistas, modificar o estatuto marco para elevar as 32 anos de idade máxima para o exercicio da profesión médica, facilitar a implantación de especialidade de médico do ver e dos ciencias, impulsar na línea do que veñen facendo comunidades como Galicia medidas que permitan incentivar as plazas consideradas como de difícil cobertura para así lograr a súa cobertura. É dicir, é moito máis fácil eso. A cosa é sencilla para apoyar aquí. Mira, como diste, é fácil, non? Homologación. Eso de querer agilizar determinadas cousas, estamos falando de profesións moi importantes e moi sensibles, e deben seguir os plazos que tenen que seguir, porque hai que darlle máxima seguridade. Isto, creo que o de homologar e agilizar unha homologación que teñen que dicir, en todo caso, serán os comités sanitarios. Se se pode facer ou non facer, non ten que dicir vostede, nin o seu partido, nin eu, nin o meu partido, senón que realmente sabes desto. Eu con esas cousas sou moi prudente, non a diría así tan a correr.
O resto, que digo... Bueno, pues ben, Un partido pode pensar unha cousa, vai defender a súa parte, nos a outra. vamos a votar a favor. Nos vamos a votar en contra, esa sabe que iba a votar en contra. Pues moi ben, eu creo que nos a favor. Non hai que... Non vamos a sitios por isto. Por eso non pasa nada. E agora pasamos a esta que está sí que será a favor, que é o Día Internacional das Mulleres. Bueno, xa dixites, non, o seu horario desde que vai e todo, non? Bueno, pois simplemente decir as cantidades de millóns de euros que a Xunta destina contra a violencia de xénero, decir que precisamos sempre de políticas públicas que adopten medidas coas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra as mulleres. Neste sentido, o Goberno da Xunta de Galicia ven facendo un esforzo considerable que fai que Galicia sexa pioneira neste eido, unha firme aposta pola corresponsabilidade e a conciliación e a sensibilización, e apostando por un feminismo inclusivo e dialogante no que caben todas, pero tamén todos. Neste 2025 destínanse máis de 28 millóns de euros á promoción da igualdade, reforzo de sensibilización e concienciación. Para conseguilo, a Xunta está impulsando unha maior educación e investigación e situando as mozas e mozos como público obxectivo das medidas, como se está facendo nos festivais. Tamén se está reforzando as axudas a concellos para que poñan en marcha programas de igualdade e prevención da violencia de xénero, e ás que se destina un 30% máis do orzamento. E, por suposto, tamén se continúan impulsando e consolidando os CINS en Galicia, o que vai acompañado do maior investimento da historia nestes centros, que atenden e informan as mulleres galegas. Serán un total de 5,8 millóns de euros que dan servicio a 200 concellos. Investimento de 5 millóns de euros de igualdade para persoal, un 13% máis que nos últimos anos, e 777.466 euros da Dirección Xeral da Violencia de Xénero para melloras dos equipamentos. O orzamento da Dirección Xeral contra a violencia de xénero conta con 28,3 millóns de orzamento, o que permite non só manter os recursos e prestacións que xa temos a dispor das vítimas, senón tamén reforzalos e amplialos. E nada, simplemente quería nombrar o tema de valedoría da igualdade, que fai tempo que o Bloque pide unha valedoría das mulleres con capacidade para sancionar administrativamente ás empresas que cometan discriminación por cuestión de xénero, que xa existe en Galicia. Tal vez unha das primeiras accións que tería que facer esa valedoría da igualdade sería contra o brazo sindical do Bloque, por esa campaña sexista contra a Conselleira de Política Social e Igualdade, é dicir, contra unha muller polo mero feito de ser muller, algo que non sucedería se fora varón. Seguimos esperando que a señora Pontón condene con rotundidade este feito. Bueno, eu creo que a viñeta todos somos coñecedores dela, e decir simplemente, bueno, non está Begoña, sabes, para dar, pero eso. É triste que nin a CIDA retirara esta viñeta, nin que a líder do Bloque, Ana Pontón, se atrevera a condenala e a pedir a súa retirada. Lamentablemente xa estamos acostumados a estas clases de feminismo dun Bloque que xa apoiou a lei do solo sí e sí, que beneficiou a miles de pederastas e agresores sexuais. Non teño máis. Nos votamos a favor, non?
A do bloque, bueno, sinto por vergoña, non? Que non estuvera, pero non, para defenderme. Se viña con esa intención. Non sei. Non, eu traía pensando que viña, non o sabía que non viña. Que sabía, non? No comentaron. No, pero pasou antes, non está. Claro. A mí avisoume antes. Sei que ten que ter esas cousas. Si, ten un pai hospitalizado. Non sabía. Vale. Digo, sabía no coche, non sabía que tiña ni prisa. E vin aí. Non sabía. Podemos ir... Sí. Vale, a ver, moción. Eso. A ver, a causa, o motivo de que o Partido Popular fixera esta moción, creo que o detonante é o da viñeta de Fabiola, non? Creo. Polo demais, eso deixámoslo para despois. A exposición de motivos está bastante ben e o que solicitades está moi ben. É dicir, debe ser do 8M é a mellor moción que presentaxedes de todos. Vamos a centrarnos agora ca puntilla. Tema Consellería de Política Social e Igualdade, non? A viñeta da CIGA. A ver, é machismo, sí que é machismo porque hai un tópico sexista, vale? O que creo que a CIGA, bueno, que creo non, estou segura de que a CIGA quere criticar nesa viñeta é a desidia desa consellería, e concretamente, pois, da cabeza, que neste caso é Fabiola. Se fose un home, eu creo que o que farían sería poñer a ese conselleiro nun puticlub e cun partido de fútbol. Estou segurísima. É dicir, é un tópico sexista e simplista que efectivamente hai que erradicar. A viñeta é completamente desacertada, é sática. Quer dizer, que en Galicia temos retranca e poden tirar vela e normalmente deses bastante ben. Ahora ben, que o Partido Popular de Ares exemplo de cartaces deste tema, a ver, aquí creo que trouxemos a pleno distintos carteles que fixo a Xunta de Galicia para o 25M, para o 8M, que eran moi criticables. Quer dicir, xa se falou, a maioría menos os novos, quer dicir, trouxe o seu cartaz, explicouse e fomos punteando. Cando fixeron as mulleres, como si Gulliver e Lilliput, aquelas mulleres gigantes cunha ciudad pequeniña. Quer dicir, como se non fóramos normales. Despois, como que nos poñen no punto de vista, é dicir, en vez de poñer o punto de vista no agresor, poñeno nas víctimas. Pois cando non podemos salir á rúa e a correr pola noite, perdona? Quer dicir, e entón, sí, temos que saber, efectivamente, ese cartaz non está ben, non é correcto. Estamos completamente de acordo con vos. Ahora, ben, vos fixechedes o mesmo, vos reférome ao Partido Popular. Fixo o mesmo e tampouco pediron disculpas. Aquí houbo concelleiros en pleno que dixeron que para aumentar a natalidade en Rois había que traer machos alfa e non pediches disculpas. Aquí insultouse, chamouse de tonta a concelleira do BNG e non pediches disculpas. Aquí a mí insultouseme e non pediches disculpas. Entón, claro, cando eu leo, para todo isto é imprescindible ser firmes nos dereitos e liberdades das mulleres, condenar calquera comentario ou acción machista ou sexista, que poida supoñer un paso atrás no avance cara a unha sociedade libre de discriminacións e de desigualdades polo feito de ser mulleres ou nenas. Está genial, pero se aplicamos. Situacións como estas é preciso condenalas con rotundidade. Por iso, desde o Partido Popular, seguimos pedindo unha rectificación. Eu tamén a pido. Quero dicir, e, sin embargo, non a dades. É dicir, non a dá ni o Partido Popular de Galicia, nin a dades vos. Que excluyo completamente aos concelleiros novos. Porque desde que están, non temos exemplo de eso. Pero antes sí. Quero dicir, falamos desto, non? Entón,
apoiamos a moción completamente. Pero tamén tendo claro que se ides votar en cara a algo a Helén, tedes claro que tendes que tamén saber mirar para vos e saber, pois, se queremos condenar isto con rotundidade, tamén hai que condenar outras cousas. E outro punto, nada máis, cando se solicita unha das solicitudes que facedes ao Goberno de España, a última, a sexta, atender a demanda do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e da Xunta de Galicia para a creación de 5 novos xulgados exclusivos contra a violencia de xénero, Ourense, Santiago, Lugo, Pontevedra e Ferrol, que está ben. Claro, aí crea un problema que posiblemente nos afecte no caso de que decidan crearlo, que queren asumir van a asumir o xulgado de Padrón, o xulgado de Ribeira. Por exemplo, no de Ribeiras hai entre 30 e 40 casos mensuais de violencia de xénero, que son moitos. Co cual, si creamos, está ben crear un xulgado exclusivo contra a violencia de xénero, porque ten a especialidade, pero igual debería ser para Santiago, sin incluir, por exemplo, a Padrón e sin incluir a Ribeira, porque vai a perxudicar as víctimas de violencia de xénero, porque se van a ter que desplazar a Santiago. E porque despois vai empezar con unha carga de traballo ese novo xulgado duns 800 casos. E vai a ter retraso, porque se non va a ser capaz de leválos, é dicir, vai nacer un xulgado saturado. Entón, cando se pide, que está ben, habería que matizarlo e ver que levaría. E simplemente esa matización, o resto está todo perfecto. Vamos a hablar. Vale, a ver, eu entendo que es un pedimos, no, sí, claro, no, e está ben. Por pedirlo, sabes, pero eu despois terán que é viable, entendes? No, despois terán que analizar, efectivamente, non é dicir pido e vamos a ver, as víctimas de violencia de xénero non sempre teñen recursos normais. Moitas veces son personas que dependen económicamente da súa parella ou exparella, e iso implica que igual é máis factible ir ao Padrón, ao xulgado, que a Santiago, por exemplo, porque aquí non temos comunicación. Claro, o xulgado, que queda vamos a un paso. Claro, entón, eso podería perxudicar directamente a esas víctimas. Entón, pues tamén hai que pensar, quero dicir que se isto se dá, perfecto, pero igual aquí en Rois deberíamos pedir que o xulgado de Padrón siga facendo esa competencia. Bueno, pero de todas formas eu quería matizar que nos, porque aquí insultos non se pedimos nunca. Bueno, está nas redes sociais. Mais ou menos lo acordo. Digo que, bueno, está nas redes sociais. Eu digo que non, que proceder, ni personal, están, pode haber un... Nos vamos recordar. Ou pode haber un comentario que non se sinta ben, os insultos non. Non sueles intervir. Eu non. No, os que máis insultaron igual non está. Non me acordo. Eu digo que, vamos, como sintas. Bueno, o señor Tojo sí, sinto, usted sí, e Carlos Ares, por suposto, e Dos Santos tamén. Ahora alguén pode medio sentirse por calquer comentario, igual que outro se sinte por outra cosa, pero non é insulto nunca. Desde logo. Están grabados. Non quero ver. Non o comentei nunca porque deixeno pasar, non me parece unha tontería. Pero recordo que nestas eleccións, nun mitin que deches ti, non sei ahora mismo onde foi, se foi en Ribarsaro, non me acordo. Pero insultaches a todos os votantes do PP chamándoles retrasados. Mentira, nunca. Non, é verdade, non está grabado. Mandárame Luís. Retrasados, non. Sí, que había que ter un retraso mental, bueno, algo así, que había que ter un retraso para votar ao PP. Entonces estás chamando... Está grabado tamén. Igual estáis interpretando eso, pero non dice que... É dicir, que ao final intercambian eso, pero non son as palabras. Claro, é que ao final cando falas, non estás a medir as palabras e os insultos que estás dicindo ti tamén. É dicir, non o consideramos
non sei exactamente o que foi, pero buscaralo, porque a non dicen veces, eso, sí, que entendera de ser, de verdad que sí. Non o comentei nunca porque outra cousa que o penso, ao final pero non o dicen, No, eso estou segura. aí Pero o que estamos a falar non é ver, esas cousas son que se deixe. pero son cosas que falas e que dixen, non somos abogados, estamos en Bueno, que quede claro. foi un dos Vamos a ver, a favor da moción. E os conteño Veña, nos a favor tamén. Sí, nos a favor. Pasamos a ver. Robos a preguntas. Tampouco Si non vamos a entrar en un debate. Non vamos a entrar en... Vale, robos a preguntas. Empezo polas preguntas. Ruego. Empezo polos robos. Robos. Pero antes de nada, quero dicir... Robos a preguntas. Vale, pero este é anterior. É unha pregunta do pleno pasado que me chegou hoxe a resposta. Sí. Me pidín a resposta por escrita, que era con referencia ao número de casos judiciales, sí. Pero nós preguntamos o número de procesos judiciais e que contenido tiñen. É dicir, a que se debían. E só nos respondeu o número de expedientes. Eso que se que preguntar un número de casos. Solo non sei, por eso digo Hombre, que non sei si- a resposta está incompleta, que a que figure porque a veces non a poden mandar completa. Bueno, non sei se realmente o contenido se pode filtrar así. Non sei. Vale, empezo logo polos robos, que é dos robos. Pues sempre, robos, A mí dame igual. Mira, sempre, non é por nada. nada, teño tres robos. Arranxo, queríamos solicitar, porque, bueno, nos últimos plans de obras viñeron moitas carreteras, moito que era necesario, porque había moitas estradas. E sí que fomos abandonando algo que se arranxou no seu día, que eran os interiores das aldeas. Hai bastantes aldeas que teñen os interiores bastante, bueno, pues abandonados. Era necesario mellorar. E quero me referir a dúas cousas concretas. Hai unha serie, concretamente vou dicir dúas aldeas, unha picadiza, outra é Vilar de Castro, que quedaron incompletas. Recorde que unha parte da aldea arranxouse, outra non. Entón era importante rematar eses interiores. E outra era unha solicitud que fixe no seu día, porque me parece importante, porque aparte é como se fora o término urbano, como no seu día se arranxou a calle, que é a aldea de Oen de Arriba, porque o entorno todo da igrexa, aparte hai por ali varios negocios, está o tanatorio, e no seu día pedimos o arranxo dos interiores de Oen de Arriba, da carretera que vai hasta Barro, e tamén mirar e estudiar a posibilidade de facer unhas beirarrúas desde aquí, desde o cruce, pasando por dentro do tanatorio hasta a igrexa, porque hai moita xente que vai á igrexa e a verdad que era darlle seguridade, os vecinos están dispostos a ceder terreno. Só lo pido que se estudie, na medida do posible, pues, se pode facer, pois que se faga. Vale, eso por un lado. Outro robo é o desbroce do Castro Lupario, do Castro de Socastro, que ainda pasei por ali outro día, a verdad que está bastante abandonado, porque se levou o campamento arqueolóxico do Castro Lupario. Parece que nos esquecemos deste, que antes se desbrozaba, o sea, pouco non digo que se este desbrozando todos os meses, pero polo menos darlle unha desbrozadura ao ano para ter unha importante riqueza patrimonial que temos aí, arqueolóxica, polo menos ter o limpo. Suele significar, pero en esta a partida... Está bastante abandonado, eso por todo o interior temos todos os A bastante... partir de abril hai que limpar as entradas e pois ali hai que te la man na parte de arriba. E outra, non sei se viche desa noticia no xornal, de que varios, bueno, unha iniciativa... Pero desbroce Castro son 3 robos. Sí, no, é o desbroce do Castro Lupario, os interiores das aldeas, e o fau o terceiro robo. E máis hai as enceras este inicio do IN. Bueno, eso metieron como dos interiores, porque fora todo no seu Pero eu día. entendo que Picadizo, Vilar de Castro, Oín, Atabarro, ese é unha. Sí. Claro, eu entendo eso que meter a todo A mundo. segunda, desbroce do Castro Claro, de os Socastro. interiores das aldeas, referíamos ao interior das aldeas, e referíme esas concretas, pero, claro, dicir, non digo que sigan ese orden, moito menos, só que esas parece moi importante porque rogaranse no seu día. E a outra é, vostedes seguramente o viron no periódico, foi a iniciativa do alcalde de Blas, do alcalde de Ames, ou hai unha reunión de varios alcaldes, hasta 7 alcaldes, para pedir algo que nós aquí no seu día trouxemos con unha moción, con unha proposta, que era a liberación do tramo da Santiago Padrón, da AP9, porque consideramos que é importante, máximo, despois das obras que están no Miradero, que están creando bastante caos na Nacional 550. En realidad, toda a AP9 debía estar liberada. Deberíase traballar conjuntamente para iso, e no seu día tamén falamos de que nós, con o resto de alcaldes e de concellos da zona, pois, traballásemos para conseguir, polo menos, a apertura do tramo de Santiago Padrón. Votarse a favor, creo que recordar por unanimidade. Entón, eu quería facer un robo para que estudie esta posibilidade do documento que esta se transformou, que iba no ámbito de
desde unha tesitura local, traballar conjuntamente, crear unha mesa solicitaria ao Ministerio de Transporte, unha mesa de negociación, para, bueno, pues aportar a maneira, máis luchar, porque, ao final, a Penova está máis que amortizada, claro que deberían ir liberando, ainda que sea por fases, pero é importante. Entón, rogamos para que poidan, soliciten participar nesta A ver, a mí me chama a atención, sabes, que todos eran todos do PSOE, sabes? Non eran todos, creo que eran 5 de 7. No, porque o alcalde de Puebla, creo que é independiente, pero bueno, e o de non había Ribeira non é ningún legal. de PP, No, o PP non había ningún. E eu extrañoume e dixen, Ramón logo non podería, é que non o invitaron. No, eu isto preguntei, Además, sei o de Padrón, e o de No, Dobro, porque É que o vale, de todos. que valemos do Barbanza, que Sí, teñen unha autovía sí. gratuita, e os que temos directamente aquí isto, No. que a nos non se nos chama, ni se invita a Santiago, que é realmente un orbital todo que sale de Santiago, tramo Santiago Padrón, o daqui. Estou de acordo. Santiago Padrón, pero Santiago non aparece. Eu quedei sorprendido. Eu falei co alcalde... Me extraña co de Vigo dije, bueno, eso non para que vale. falei co alcalde de... Hai un brindis ao sol que están facendo. Eu falei co alcalde de Padrón deso, que a verdad que se me chamou a atención, un nervos. Tal, e dixome, bueno, a mí chamaronme de anos, eu participei, tal. Entón entendo que evidentemente non houve unha invitación. Vale, está mal feito. Debería ser feito. Pero bueno, non tamén é romo que... Obviamente, isto creo que é unha boa iniciativa, pero que por lo menos estudien a posibilidade de vir. Pero nadie, eu non digo o contrario, pero non se Eu creo que falta máis o que é normal que se nos invite é que inviten a outros sitios donde nin a AP9, bueno. No, cantos máis, millor. Porque, bueno, pero bueno, sí, si a vas AP9 a por la proximidade, eu estou de acordo. A AP9 Está mal feito, tiña que haber avisado. pero os principales, digamos, porque o que conseguiu, por exemplo, un pago que por onde pasa a autovía, a autopista, foi o alcalde de Begondo, de Santiso. Que van a levar esos pueblos, por onde pasa a autovía, a autopista se que vai a pagar. Eso consiguió un alcalde do PP, Pero estes señores que teñen un goberno de Madrid, que van a Madrid e din ao ministro, libera que son 8.505 millóns, paga de caballo, e deixate de dar lei. E iso que teñen que facer, xa non pedir máis firma ni nada, e directamente ali decir, Non entres en eso, podríamos falar do que non fixo cada uno. Bueno, é igual, pedimos así ahora que me falar traen o de Ribeira, non teño problema ningún. non estou dicindo nada, o de Rianxo, vale, que vamos, que ha estado... O de Rianxo independiente, o de Puebla independiente, si non estou dicindo nada malo, pero é máis normal que chames o que realmente pasa a Penova, o cercano, que non temos unha entrada a Penova, o mismo desde Oscala, contra, pues non somos partícipes, Padrón, hasta Cesures, podría haber ido. Cesures, porque ao final Cesures está ali tamén, ten unha salida, prácticamente o que é Cesures, pero contra, veían un montón de xente, e di, no, ahora que salan aí na fotografía, eu xa non vim a Santiago, agora cando me pasaron a nota, dixen, jolín, cosa máis rara, porque a alcaldesa de Santiago terá algo que dicir, porque... Era un documento aberto, eu dixía, un documento aberto que se diera máis concello. Tramo de Coruña a Santiago, digamos, bueno, máis tramo... Creo que a todos nos interesa. Pero bueno, que é moi fácil, van ao ministerio, se non fai falta máis forza, van ao ministerio, collen ese señor ao ministro... Mire, vou facer unha pregunta que vai nese sentido. Pague usted, pague e dígame, mira, porque as obras do Miñadoiro usted nas padece. Por lo menos tanto... Eu non as padezo, non. Padecemos un día que tengo que ir a Santiago, e son... Pero si outros padecemos. E eu así dicir unha cousa, que non hai dereito a eso que están facendo aí, con ese sistema. E condenando a moita xente que lle meteron todo o tráfico por entre as casas. Canto máis fácil era, por exemplo, liberalizar o pago mínimo durante as obras que hai no Miñadoiro. Ese é o que ten que facer, e consigo o señor, pero o señor, como non quere dar o brazo a torcer, nin quere pagar nada máis que os que lle dixen aquel día que aquí a moción que nos apoyamos, lógicamente para liberar eso, foi os royales de Cataluña, e toda, porque en Cataluña non creo que xa non queda ninguna, e aquí sí, pero vamos a ver, a que estamos. Ramón, non se queda un sabes que fixo as ampliacións? Isto é unha vergüenza. Sabes que fixo a ampliación da concesión? Non a fixo soia. A Galicia. Non a fixo soia. A Galicia. E outra cousa, a transferencia, que están sempre a luchar ustedes sobre o bloque, que a transferencia da P9, a mí parece un modo de despistar e tal. A mí dame igual que a autopista sea de Galicia ou sea do Estado. Eu que quero que sea de Galicia. Quen ten que pagar? Eu que vou pagar. Respóndeme usted. Quen ten que pagar a liberalización da P9?
Eu creo que xa non se Que non tiña ten que pagar. No, pero que non ten que pagar? Eu creo que xa non se tiña que pagar. No, pero... Xa non se tiña que pagar porque, de feito, pode haber sentencias europeas que deben a eso. Quen tendría que pagar ahora mismo? Quen non ten que pagar? Usted sabe que hai unha sentencia que está recorrida na Unión Europea. Espera, porque vai no sentido do que usted me pregunta. Hai unha sentencia na Unión Europea que ahora mismo está recorrida que condena as ampliacións das concesións da AP9 que fixo o goberno do PP. E di que foron ilegales. E que a mellor a autopista hai que liberar de forma gratuita, sin que o Estado pague os 2000, non sei cantos millóns, non sei cantos, unha burrada para poder liberar. Non é nada, Porque o que non é normal é que se tes unha autopista que está amortizada e ampliemos, canto fora, 50 anos máis. Pero vamos a ver. Creo que pasábamos ao 2075. Bueno, pero o tramo de Vigo, por exemplo... É unha burrada. É unha burrada. Ramón, que está amortizado. Home, foi do Touriño que non fixo a pila de... Non sei hasta cantas. Non recordo, eu sei que se ampliaron dúas veces. Unha foi o goberno de Aznar e outra foi o goberno de Ramón. Pero eu pregunto, a ver... Ao final, Pero 50 anos máis. Responda. A quen lle pertenece por lei o pago? A quen? Eu creo que non tiño que pagar, porque estábamos Pero picados. dígame... No, pero é unha normal. Vamos a ver, es que pagaría todas as veces pola mesma hora. A quen lle toca pagar? A quen ten que pagar a indemnización? Quen a ten que pagar? O Ayuntamento de Rois, o de Padrón, ou a Xunta de Galicia, ou Madrid? Quen ten que pagar? Eu creo que te acabo de responder. Eu creo que non ten que pagar nada. Usted que non ten que pagar ahora mismo, que é liberalizada, paga e liberan a outra. Ramón, eu creo que te respondo claramente. Eu creo que non ten que pagar nada, porque se está amortizada. Non quero responder. Non, estou respondendo. Estou respondendo. É que non se pode pagar por algo que ten que estar amortizado. É que eso sería un timo. Si paga esa cantidad de dinero, liberan de autopista. Que apague. Claro, pero é que estaremos pagando por algo que xa pagamos. Pero que pague, que recurra. É que pagamos nós É veces. recurro o Estado, non, é que non quere pagar, manda, pero sí, pero estamos pagando nós todos os días. Que eu acabo de vir un tramo, e acabo de virlo por autopista, e acabo de pagar. Pero fun as palas do metalino, sabes? Bueno, es un dinero, a ver, Vale, nunca estamos a pagar, porque si no, no salimos más de aquí. Estamos a pagar seguido, vale? Por eso digo que hay que estar. Vale, veña. Olito, veña. Preguntas. A usted que tanto falaba agora de... Podían ir a Madrid ao Ministerio? Bueno, vou falar da ponte de Codesío. Dixo que hai aquí xente interesada polo tema este da sacación de madeira. Este tema creo que está máis que explicado. Eu interesado, o sea, que directamente deixo veciños dali, pero un veciño dali, pero Dixo que hai xente interesada. non sei se é interesado, non. Eu digo que Eu digo que hai unha persona hora interesada. Usted sabe máis Camilo. Bueno, Vale? non seamos tan suspicaces. No, que pasou? Bueno, é un bosque de ribeira, é unha zona protegida da rede natura. Entón, aí necesitanse moitísimos permisos que se conseguirían para poder facer a saca de madeira. E, sin embargo, para facer unha ponte non hai... Augas de Galicia permite unha saca tan agresiva de madeira e non permite facer unha ponte, porque só que nos dimos veciños, que se lle traslada que Augas de Galicia non permite facer unha ponte. Eu a ponte, espera, eu quero falar da ponte. E quero levar ese tema así, porque usted fai un pouco dixo, por que non vai ao Ministerio? Eu digo, por que non vai a Augas de Galicia e consigue que nos faga a ponte, que despois de tantos anos pagando caro na auga, creo que xa temos cartos suficientes para facer unha ponte para Codesío, que levan moitos anos demandando, creo que é xa de justicia facerla, porque a parte está destrozada, que eu, de verdad, non sei como cada vez que hai unha enchente esa ponte sigue aguantando, pero bueno, é a verdad que a fixo a guerra. Entonces, eu o que te quero preguntar é que están facendo, ou que xestións se están realizando con Augas de Galicia para conseguir que se faga a ponte de Codesío. Nós o que acabamos de presentar o proxecto xunto co Concello de Rión. Pero non lle falo de outro camiño, falo de da ponte. Estou falando deso, que é o principal que vai haber, que temos que poñer cartos de caixa e Rión tamén, que non chega a subvención que nos dan. Temos que poñer moitos cartos aquí e ese é o primeiro tomar contacto. A partir de aí, a ponte, non só vamos a meter o hormigón na entrada e arranxar a pista para lá, para que haxe un problema. É un problema de vez en cando, por unha inundación, lógicamente, como hai en moitos lados, é un día incomunicado, van a quedar comunicados por outro lado, e a ponte, lógicamente, é unha obra moi grande, moi costosa, e moito tempo. Pero leva moitos anos. Nos ahora mismo estamos centrando, nos fomos con San Augas de Galicia, fomos ali, fomos a varios puntos de la Mega por aí, e estamos na limpeza dos ríos, e aquí incluso acabo de estar facendo un proxecto
estamos acabando para ultimar unhas cousas tamén, e ali tamén, vale? A menos o día. Esa é o que llevo a contestar, é a realidade. A realidade é que tampouco non sei o que está facendo exactamente para que se faga algún día esa ponte. No, pero bueno, Van a arranxar un camiño. Hombre, Vamos a arranxar un camiño, vamos seguir a ponte. A ponte si a podemos facer antes mellor, pero estamos falando que vamos a arranxar un problema dunha medida puntual, que unha inversión enorme que vamos a facer hacia o Brión, que colle un casi 2 kilómetros en Brión e medio en Monroe, pouco máis, vale? Esa obra toda vai por aí, e van ter un acceso directo a Bastaval, a zona de Bastaval. Sí, a Chávez. Bueno, a Bastaval, bueno, exactamente. Oye, eu creo que é unha medida moi boa que eu poida ir por un sitio e por outro. A mellor podo cruzar por aquí, pero teño por onde aí, teño un servicio. Canta xente hai que queda trabada e non ten servicio ningún? Aí vamos a dar un servicio. É algo moi importante, cun costo moi elevado xa por Concello. E pode Brión tamén, o alcalde de Brión aceptou eso. Sí, vale, pero... así de claro. Entón eu creo que é unha medida boa, e para isto é unha inversión moi elevada, e lógicamente é unha cousa que esperar. Porque despois ao mellor, incluso o tránsito, é que un día hasta pasaban palas por ali, viñan transporte pesado pola ponte. Pola ponte? Sí, señor. Vamos, dentro de nada... As cosas como son, a ponte que doce pequenas, da baixa, tal, se dá moito problema. Pasaban palas porque viñan de Bastavales, da zona da pasaron palas por ali. Vale? O sea, que xa, pola de Carovia pasan tamén... Bueno, exactamente. E non sei como se fue. É un momento que, bueno, non tengo... Bueno, enténdolo que van traballar pola ponte unha vez que acaben esa sí, e incluso si poden antes. Hombre, non son a mí, sí, ahora vamos a dar un servicio moi bo, Ninguén, yo nega, era que eu pregunte... Entonces, ese tema moi bo está ben, e o resto, lógicamente, son inversións moi elevadas, hai inversións, hai algo con necesidades inmediatas que igual que alá lle damos unha salida, aquí temos problemas con zonas de inundación e temos que dar unha salida. Entón temos que valorar que términos vamos a usar, que vamos a facer todo nun sitio e deixamos a afogar aos outros. Habrá que facer as cousas ben. A vos vámonos a librar que non teñen inundación na casa, que non a teñen, o único que teñen a mala salida, vamos a dar unha salida. Esa é a naturalidade máis normal. E en cambio aquí entra ya agua nas casas. Temos que mirar na medida do posible como podemos minorar, non evitar se botar río fora, pero tratamos de minorar, en cambio en outro sitio teño unha salida. Quen lle dera, pois aquí da zona del Amigo e a zona da Monteseira, que dixera, non me entra agua na casa, home, quedo máis lado mediodía, pero teño unha salida por Oín. Jolín, pois ten salida por Oín, ou pola Peruca, supoñendo que fora así, e alá se teñen a salida, que é o ideal, unha boa salida, teñen unha boa salida, pero non lle entra agua na casa, pero que aquí teñen agua a 50-60 centímetros o 8 de febreiro ou así. Vale, iso é un problema grave, real, que están cambiando unhas portas e se entrou agua na casa. Pero tampouco é de agora. Ahora mismo hai que facer actuacións urgentes porque os ríos hai que limpiar, e hai que facer unha inversión importante. Cal é a inversión máis importante ahora mismo de aguas? Intentar, na medida do posible, ahora tratar de salidar, e aquí por limpar os cauces dos ríos e limpialo ben, que é o que estamos a facer. Non digo que isto non sea importante, que as dúas son importantes. Ben. Lamego chamase Lamego por algo. Bueno, pero tamén Quero teño... dicir, eu ainda non nacer ese se inundaba. Pero teño un... Que sí, e o río estaba limpio, porque antes o río limpiaba. Pero nadie... Todos sabemos o que hai, pero estamos tratando de que ahora son inversións urgentes porque o arrastre de semejante trombas de agua hai que facer unhas limpiezas e hai que facer un gasto moi importante. É porque evitar na medida posible que entra agua. Eso está claro. Na medida posible. Que se boto de fora é imposible. Pero bueno, pero hai outra. Pero sí, pero uns van a ter un servicio limpio que van a salir. Ahora, despois non sei cantos. Bueno, van salir. Pero van poder salir, pero que estos se quedan tamén quedan aislados, porque eu tuve en cabo foi un problema. E no outro lado tamén estuve no outro sitio. E aí teñen un problema. Ahora, se teñen salida por outro lado, tens unha salida. E pode ser un colegio, pode ser un médico, pode ir unha ambulancia. En cambio, no outro lado, o problema hai que ir con, bueno, sácanse tamén, ou con protección civil ou con que sea. Pero, bueno, xa máis complejo, e de outra forma sale o seu vehículo. Eso é moi importante. O sea, tes unha pero tes unha tranquilidade dentro do que vai poder salir, pois iso que se vai a facer. Chegamos a un acordo que antes era foi máis difícil. Neste caso, este alcalde introduce un apoio que eu agradezco, eu agradecín en personalmente, agradezco aquí
a corporación porque é un agradecimiento. E poñedes cartos aos Sí, concellos? señor, sí, señor. Que era unha subvención directa da Xunta. Non chegan os cartos, Non chegan. dan unha Pero a cantidad. Xunta aporta unha cantidad. Sí, aporta. Sí, pero non podo... Pero tedes que aportar cada unha. Claro, porque é moito Sí, tramo. pero aí nese caso... E o tramo máis estás importante é aportando Brión, pero nos brindámonos a eso. Vale. Sí, que Brión ao fin e ao cabo ese camiño para eles non é relevante. E é moi largo, pero a maioría colle no tramo deles. E brindáronse a aportar ese diñeiro. Entón, bueno, pues vamos a facer. Que non é ter un servicio, pues, sí, fai falta máis, vale. Pero bueno, van quedar ben. Vai quedar bastante ben, iso é unha obra boa, e costos, pero bueno, vale. Vale, dos preguntas máis. Vin que chegou un decreto da alcaldía na que, bueno, a declaración do caseto que hai xunto ao campo de Fubito de Seira, Sí. que a orden de demolición de 2 meses, recordar, eran 2 meses para a orden de demolición, non sei cando empezaron, entendo que este é como un procedimento para poder recuperar a totalidade do terreno, que o resto era todo público. Entón, quería preguntar un poquinho como van as xestións para a recuperación do terreno e tamén, bueno, pues, se teñen pensado algo que uso se lle podría dar ese terreno se algún día o recuperamos. Porque entendo que case todo que recuperemos teremos que demoler nós. Sí. Só había nos veciños que nos había, bueno, unha familia que só fixose unhas comunicacións, non hai nadie, fixemos un sistema, bueno, un expediente, jurídicamente está ben para poder derribar iso. O uso que se lleva a dar, a miña opinión, no principio, sería unha pequena apertura, poner unha mesa ali e estar ali, un arbolito, un grupos, unha sartera, un sitio para desparcemento que poden estar. E con eso, eu creo que quedaría ben. E non está ben ali. Sí, bueno, eu digo que comentou, de facer ali un local a mellor para os veciños. Un local directamente é un sitio pequeno, creo que queda mellor unha zona de desplazamento. Locales, andar facendo locales, eso é, si isto era feito, pero neste caso xa hai que derribar. Pero xa temos conseguida a historia do terreno, da totalidade do terreno, porque o menos o caseto... Si falta, foi a exposición pública, bueno, non sei exactamente o trámite xusto que está, pero sí que vai. Vale, está próximo. Eso está, se non está, vai estar. Sí, vale. Eso vai... Unha zona de esparcamento, sí. Vale, e depois vimos tamén que me chamou a atención, porque non sei o que un convenio que firmaron con Lousame para a implantación dun punto limpo móvil. Pois Lousame. E queria preguntar que é un punto limpo móvil, porque non sei o que é un punto limpo móvil. Punto limpo móvil vai un remolque e hai un sitio para depositar, botarse cousas. É como recollida en seres, algo sí, despois levas a outro sitio onde se fai o tratamento. Claro, e levas a se recollendo. Porque a recollida en seres, esta que tiñemos, vai ser deixando... No, todavía está aí, pero solicitamos unha axuda e se non a concedemos non vamos a ter nosos servicios, un servicio mellor. Vale, como se tuviéramos falando así un pouquinho tal, era un pouco o camión de recollida da basura, pero neste caso sería municipal. Sí, pero bueno, dá de sobra para todo, o sea, daría porque, bueno, os días que hai, por los concellos vai ben. Necesitaríamos tener personal para conducir e tal. Con que frecuencia? A un número de digamos. De momento non vamos a poñer o carro antes do boi. Primeiro vamos a preparar o que ben. Despois xa miramos de que maneira de cubrir o maior servicio posible. Non, xa yo digo, ahora, de momento temos que ir a segundo lugar. Pero bueno, que hai que poñer sempre cartas na maioría das cousas. Vale. Mira, se me deixa un minuto, agora temos un acto que, imagino que irán todos, non? Que é o reconhecimento da Doña Marisa. Saben que foi unha persona, a miña foi mestra, creo que foi unha persona moi importante para este concello. Miña tamén. Foi mestra, pero moi pequeniño, sí. Tería os 6 anos. Foi impulsora do primeiro colexio para as instalacións, e sabe que sempre tuvo un acercamento para o noso partido, para o Partido Socialista, entón foi o nome do Partido Socialista, quería agradecer que o pensaran nela para darlle este reconhecimento.
gracias. Tienes que pensar nela. Que A que vexas moitas veces se utilizan que A que vexas que ademais son dos compañeiros, vale, eu se te Sí, digo, que a independientemente persona, pois, dixeronme si, dale para diante. Sí, a mí E gustoume non moito, creo que non a mirar José os colores Luis niños das políticos, gracias, se los quería volar a todos, porque creo que é unha persona que ten moi merecido, e ves que a independientemente do persona, partido que o ter sea, ou das merecido, afinidades e que todo o teña, mundo, que que se se dou, a rapaces, mí a parte incluso, emocionou. dan a súa, contan a súa experiencia. Comentaron e dixeron, verdad? Sí. Hombre, por favor, claro que sí, pois moitas veces pensando, hai que a ver, que facer, porque tratas de facer o mellor posible. Pois eu Andas facendo, vamos facer unha, así, a propósito, non é o caso. Entón, moitas veces podes engañar, pero sempre tratas de buscar E tamén son marca a persona, se ela quere... Sí, Claro, se non quere, pasou con outras persoas que se lle quixo, bueno, Ramón sabemos de que falamos, que se lle quixo dar o premio San Isidro por determinadas circunstancias, non quixo. Bueno, o sea, pero que O ano realmente... pasado tamén outra persona e non lle gusta ter esa popularidade. No, pero bueno, en este caso, pues eso, Sí, no, eu quería trasladar as gracias no, de parte do no. meu partido, porque, bueno, xa lle digo, a mí me emocionou especialmente que ver esta, aparte eu teño moito cariño por a miña mestra, Chame, sí, creo mas que ten ahora máis que merecido. o tema é que as persoas van... E máis creo que é un... Vamos cumplindo anos. Sí. E o problema é que hai uns anos, xa che unha edad, ves que cada vez, así, sabes, e iso é a vida misma. Entón, claro, e ahora sentir, non, bueno, estás ben, pero sabes que a mí, sabes, cando un sea maior, pouco hai que decir, home, pues mira, independientemente que tú éramos, hai que ir a favor. Sí, que contan ao final todo o que va a ser. Eso, As personas que foron boas, que fixeron cousas. Un maior que vai... Logo te das conta e pensas... Que nadie é perfecto, non? Que todos pensas fixemos que cousas boas e malas. debe de dar o premio ese extraordinario a unha persona que durante toda a súa vida fixo algo, sabes? Por Rois e por os veciños, algo importante. Exemplo de muller Que ten tamén. toda unha vida por diante, Muller sabes? loitadora, muller Parece foi que- abanderada nese sentido tamén, para a outra. Sí, Mas ten ahora... moita reivindicación, entón, igual pues, podía ser profesora de embrión e está toda de embrión, e claro, igual vive en Rois, pero recoñecería se lle máis embrión, de ser o caso. Bueno, pero en este caso... Sí, neste caso, pues, está todo. É máis a nós, cando era moi... Nos vivíamos nos dices na familia, prácticamente, pero... E claro, tamén íamos ali, o médico viña a casa, bueno, Sí, vamos, teño, bueno, Todos.